Imos coa información deportiva. Boiro é esta fin de semana o escenario da última proba do circuito de golf Barbanza-Arousa, unha competición federada que continúa sumando éxito e participación na súa 9ª edición. Esta fin de semana o golf volve a ser protagonista na comarca co 9º circuito Barbanza-Arousa. A última das 4 probas puntuables celébrase no concello de Boiro, nun percorrido que se poderá disputar o venres, sábado ou domingo. A cita reunirá a xogadores e xogadoras de toda a comarca, nunha competición federada que puntúa tanto para a clasificación xeral do circuito como para a Orde de Mérito 2025. Na anterior proba celebrada o pasado mes de novembro, destacou Fernando Agrelo, cun espectacular resultado. En categoría handicap impúxose Damián Eiras con 40 puntos. O trofeo sénior foi para José Carlos Senra, mentres que Raquel Piñeiro venceu na categoría feminina con 40 puntos. Na categoría júnior, o triunfo foi para Nayara Colón, con 36 puntos. O domingo levarase a cabo a entrega de premios dos gañadores de cada unha das probas e os gañadores do circuito, así como a entrega da Orde de Mérito do Club 2025. Así mesmo, a parte dos premios, contarán con outros agasallos e cun evento de pinchos para rematar a xornada con bo sabor de boca.